A netiqueta refírese ao comportamento que é axeitado ter no uso das redes sociais. É dicir, no mesmo que non vamos á escola en bañador ou non vamos a unha reunión e nos ponemos a gritar a gritos como se estiveramos nun concerto de rock, nas redes sociais existe unha serie de requisitos, unha serie de normas que tes que seguir. Pero creo que a máis importante é a de non lle digas a ninguén a través das redes sociais o que non lle dirías á cara, non? Porque é verdade que as redes sociais, como non che mira ninguén á cara, estás un pouco oculto, pois a xente atrévese, é moi valente, e di cousas que non lle diría a ninguén tendo a de frente. Entón, se conservamos esas reglas, se as seguimos, eu creo que as demais poden xa, bueno, xa teríamos moito camiño avanzado. Logo, se é verdade que se ten unha serie de normas, por exemplo, pois non utilizar maiúsculas porque eso significa gritar, non? Ou as faltas de ortografía, que a mí me parecen imperdoables, ou, non sei, pois son outro tipo de normas que son importantes, pero o principal é o respeto, ser tolerante, non? Nas redes sociais podemos reflexionar, podemos rebutar, podemos debatir, podemos compartir a nosa opinión, pero non podemos obrigar a xente que teña a nosa opinión, non podemos ser maleducados, utilizar unha linguaxe inadecuada. Entón, é case as mesmas regras que para unha conversación normal, pero, bueno, sabendo que non é o mesmo, pero sí que é importante seguir esa etiqueta. Nun principio estas eran unhas normas que incluso chegaron a redactar cando empezaba a rede, pero redactar porque naquele momento a rede era unha cousa moi limitada pois a un par de foros, ao correo electrónico e incluso a normas de uso pois dos ordenadores, porque tiñan un tempo medido, non podía acceder calquera a internet. Esas normas pois incluían pois cousas como que nun correo electrónico pois temos que manter unha certa cortesía igual que no correo postal. Ou seja, temos que saudar ao comezo, temos que despedirnos ao final, temos que ter unha asignatura que non sexa máis longa co que temos que contar, unha serie de normas que máis ou menos facilitan unha convivencia e non se fai pesada a comunicación. Claro, o que se poñen como normas no correo electrónico, despois se van espallando a máis foros, máis ámbitos de distinto tipo. E así agora podemos entender que temos unha serie de comportamentos tanto en Twitter, en Facebook, no WhatsApp, nos grupos de WhatsApp, por exemplo, habería cousas dentro de etiqueta como nun grupo de WhatsApp tratar só temas para os que se crearon no grupo, e a xente non o fai, o sea que aí a veces hai que mirar todo ese tipo de normas. E logo, por exemplo, nas redes sociais, Twitter ten unha chea de normas que non están escritas en ningún sitio como unha pauta a seguir, pero que a xente foi creando pouco a pouco. E ademais moitas as inventou a xente e despois acabou adoptando a que a plataforma. Cousas como o de poder distinguir entre unha resposta e unha cita, e cando se pon un cancelo e cando non, e cando se pode etiquetar unha xente ou non. Por exemplo, nunha fotografía nas redes sociais hai que etiquetar só as persoas que salen na fotografía, non as persoas que queres que vexan a fotografía. Non facer iso, realmente pode ter consecuencias, porque é unha mala práctica o de etiquetar a xente que non sabe nunha foto e pode supor que nos boten dunha rede social. O sea, que realmente estas cousas hai que controlalas, porque se non seguimos un mínimo de pautas, ao final o que tenemos é unha reacción adversa por parte da xente co que nos relacionamos e poderá supor que nos expulsen de moitos foros ou que teñamos precisamente unha mala reputación.